feira directamente do ruso. Bueno, vamos a intentarlo, a ver que nos sabe. Vamos a comenzar con as atraccións de feira de Baikal, que, como decía José, é o lago máis profundo do mundo que está ali na rexión de Siberia Oriental. Despois continuarán con Tarbayanchiki, que é un tipo de suricato que vive na estepa. Despois van a interpretar a danza de primavera en Aljón, que é a única illa que hai precisamente no lago Baikal. Continuarán coa danza Yablasku, que traducido sería a danza da manzanilla. Despois van a interpretar unha peza musical interpretada por Eugenio Mouchik. Continuarán, esa peza, por certo, se titula O vaqueiro del Boronez. Continuarán coa danza das burlas de Murín, o 6 de Irkutsk, que é unha danza que bailan precisamente 6 persoas, dai o seu nome, e rematarán coa danza Excheminsky, que está referida aos vellos crentes ortodoxos. Vai a ser o programa que nos interpreten directamente desde Rusia. Exactamente, con pronunciación rusa e atentos a esas especies de suricatos. Con todos vostedes, o conxunto de danza dos povos de Siberia Tradicia dende Rusia.